A Xunta destina 1,5 millóns de euros ás entidades pesqueiras para que melloren a formación dos traballadores do mar. Unha das beneficiarias é a Confraría de Noia, que está a desenvolver un curso de patrón local de pesca. Unha das áreas onde é máis preciso actuar no sector do mar é na formación. Atendendo a isto, a Xunta, a través da Consellería do Mar, destina 1,5 millóns de euros cofinanciados polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Aquicultura. Investimentos destinados ás entidades para que desenvolvan directamente cursos formativos, como o que se está a desenvolver en Noia de patrón local de pesca e de máquinas. Está claro que o relevo xeracional é un dos nosos hándicaps máis importantes e non por eso nosotros deixamos de financiar e de aplicar recursos. Xa nos nosos propios centros, os propios centros, 4 centros que temos de formación, en Vigo, Ribeira, en Ferrol e tamén en Vilanova, o Igafa, sino tamén a través de distintas colaboracións coas cofradías e coas entidades do sector do mar. Por un lado, cerca de máis de 10 millóns de euros nos nosos centros de formación. Por outro lado, unhas órdenes que estamos a sacar para o sector de órdenes de 1,5 millón de euros, en donde pois, tamén poñemos estes recursos para que seña o propio sector, señan as propias entidades as que digan e elas organicen aquelas formacións que consideren máis oportunas. Polo que afirma que no seu departamento están a facer todo o posible para que a xente que quere ir ao mar poida formarse para facelo. Temos que acercarlles a formación o máis posible a eles, poñer, como non, medios para que iso seña posible, incluso tamén temos que traballar a hora de que as propias órdenes, as propias necesidades ou exixencias normativas, incluso temos que intentar facer o posible para que señan menos tediosas e podamos alixeiralas, en eso estamos traballando. Pero ahora mismo o que estamos a facer sobre todo pois, é dispoñer fondos para que a xente e as entidades, as cofradías, pois poidan facer tamén formación. Para a xente que quere ir ao mar, xa que, como recorda Villares, na actualidade faltan profesionais neste ámbito. Hai déficit hoxe en día, eu creo que en todos os sectores, non solamente do mar, en moitos sectores de terra, pois está habendo moitos problemas para atopar xente para ir a traballar en calquera outra pois, modalidade. E, polo tanto, no mar sempre hai un pouquiño máis, sempre o mar foi un pouco medio que máis o último, casi, o último a hora da xente poder elexir. Pero o que sí é certo é que hai moita xente que quere ir ao mar, hai xente que lle gusta, que ten esa vocación e temos que facer o posible para que esa xente se quede e se sente en un sector que para nós é fundamental. O sector do mar para Galicia é moi vital para que moitas poblacións do noso litoral poidan ter vida económica. Se hai vida económica, asegura haberá vida humana, polo que destaca a importancia de impulsar este tipo de iniciativas. O Conselleiro do Mar recorda que Galicia é un referente neste sector. E polo tanto, eu creo que é un lema e é unha forza que non podemos olvidarnos de ninguna das maneiras. E, polo tanto, na formación temos que tamén aplicar fondos e, como digo, cerca do 5%, casi do 5,5% dos presupostos da Xunta de Galicia están dedicados á formación. Por lo tanto, creo que falamos dunha cantidad importante de recursos. Villares apunta que no 2025 impartiránse 97 formacións que xa beneficiaron a 162 persoas.